loud, you're the one for me. With your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. With your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. You're the one. Bueno. Que tal? Boas noites, como estades? Benvidos a unha noite máis aquí aos últimos de Filipinas. Hoxe aquí, en Noia, en directo. Pois a verdade é que dixemos, joder, vamos ir tomar o sol a Noia. E viñamos aquí. Bota aí. E moi ben, e polo carallo había sol, a verdade é que moi ben, o sea, na Coruña 75 grados, aquí 19. O que tomamos foi moito polo bu. Pa un día que tal, que, joder, o tempazo cae en Noia, vou sacar isto porque igual son Pedro Brandariz, que tal? Moi ben, moi ben. Boas noites. Oh, que gusto, Ben, pois aquí estamos en directo, tanto en Noia, porque en Noia ben o vedes que estamos en directo, e tamén estamos no Facebook en directo. Creo que estamos en directo no Facebook, non... Sí, tedes que perdoar que a min doime un pouco a cabeza e teño un pouco de fiebre, pero vou non facer igual o programa, vale? Acabamos de facerlle aí unha proba rápida como nada, pero todo ben, perfecto. Sí. O sea que a manía de acercarme así para todo. Pero estes micros son maravillosos, mira, faise pequeniño e faise grande. Que recuerdos. Sí. Bueno, sí, é verdad que díxome Moncho que tiña retrátil o teu, se agarras aí abaixo. Moi ben. Pois de verdad que é un gran honor para nós este programa que é o programa 14 dos últimos de Filipinas, que empezamos a facelo cando todo o mundo facía programas online. Sí. Nós decidimos facelo cando todo o mundo remataba de facelos. E que hasta ese estábamos ocupados porque realmente invertíamos o tempo en ver eses programas que facía todo Dios a través de Instagram e dixemos que unha vez que acabaron dixemos, ora é o noso momento. É o noso momento. Como podes ver, está na mesa Federico Pérez. Forte aplauso para Federico Pérez. Impresionante, un home. Mellor así con gorra. Con gorra igual non me conocen. A mellor non te conocen, pero así sin eso ahora sí. Ahora sí. Actor de grandes películas como e outras moitas. E a outra que era o de e a serie aquela na que, a min esa e a outra serie na que estabas que tiña o fillo que era, bueno, esa a de que o chaval era tonto perdido, o actor, o a min esa aí estiveche moi ben. E a película na que a película como era? Na que, Pero ollo, cantos dos que estades aquí podes dicir que salí na Casa de Papel? Ningún, Fede sí. Forte aplauso para Fede e a Casa de Papel. Sí, señor, que hai na Casa de Papel salvando España, me cago en tal. Tiñas que ver a miña nai vendo o capítulo. Entrou así a gana de mexar, foi ao baño e cando volveu dixo, meu pai, ya salió. Non lle podo dar para atrás, no, que non sei. Pero ti, na Casa de Papel, cando foches facer o casting, sí, ti pesabas outra cousa, non? Porque ali ibas apretaduco para ser militar así de fuerzas especiales fai falta ir apretado. Si, tens que tragar moito aire, moita pirola, sabes? Para ser militar. Para ser militar, así. Perdón, que o mellor público do Liceo non sabe, pirola é pene. Iba apretado, verdad? Ibas. Porque igual estabas vendo en 7 tercios ou... No, claro, eu vía como ainda tiña a tele de tubo.
E... Bueno, o que tuvo retuvo. No, porque a mí dame pena tirar a sevillana que lle gran teño posta discoteca. arriba. Baja el micro que te voy a dar Espera, una que hostia. baja el micro Así que- le dijeron a Juan Carlos. He dicho, el pocán no te callas. O vacas el micro te pega una hostia. Ben, fuerte aplauso tamén para Marcos Pereiro, que está aquí na mesa con nós esta noite. Gracias, de verdad, Marcos Moitísimas Pereiro. gracias. Moitísimas gracias, é un Un home- aplauso sin merecelo, a verdad que Sí, gracias. espontáneo do público lle sai de dentro. Este aplauso para ti, Marcos. Un Moitísimas home gracias. que fixo moitísimas cousas, o coñeceredes moito porque fixo traballos para a Universidade Bioquímica sobre o desenvolvemento da células madre. Sí, nai, E de feito vai ser pai. Por exactamente. lo tanto, fuerte aplauso para Marcos Pereiro. Gracias, moitísimas gracias. Que Gran- pediron aí? gran actor Quen pediu tamén. aí unha infusión? Pero pedides infusións tamén? Gran actor tamén, estás moi ben en Mar Adentro. Bueno, a verdade é que estou... Aí a verdade é que estou fantástico, Pero en mar adentro sin vergüenza sales ti, Pasa que non se conoce, Está moi ben Mar Adentro cando che di o médico, sobre todo. Hai que andar, Ramón, hai que andar. E aí hai que ir indo. E dixo el. No, aí a verdade que fixo fantástico, a verdade aí... Pasa que, bueno, pero ti tamén sales en mar adentro. E fajo de ambulanciero. Jodiño papel a Carlos Blanco. Eso me estás contando? Eso non se sabe. Hostia, De feito, desde aquela non me trata igual. Qué maravilla, qué maravilla. Y esta noche está con nos Pedro Brandariz. Fuerte aplauso para Pedro Brandariz. Bueno, Bueno. Pedro que estás facendo ahora unha película que, bueno, é fantástica, é unha película A que... miña primeira película. A túa primeira película e Moito melloraches que a pandemia, Pedro. Pedro, estás moitísimo mellor, Sí, sí, sí. Eso sí, a barriga de siempre. Levántate, por favor. Levántate, Pedro. Levántate. Hombre, bueno. Pega de siempre. Bueno, qué maravilla, Pedro. Que verdad. E iso que é de churrasco de ternera ou é solamente de porco eso? No, na miña casa di que ou gases ou nervios. Gases ou nervios. Moi bien. Vou apuntar aquí, ou gases ou nervios. Ou gases ou nervios. Ou nervios. Sempre son gases, para a xente maior sempre son gases. Miña abuela sempre dicía, son gases. Mamá, é unha motosierra, é unha man fora. Son gases. Bueno. Non Pois era sí. nada, ele levaba un ollo na man. Son Pois gases, nada. decía moito tamén Goebbels. Non sei se temos unha foto da rodaxe de Pedro. De non sei, Pedro, sí, creo que llora, andaba ¿no? por aí. Sí, Sí. aí está. Pedro non puido vir porque hoxe a verdade que tiñan as escenas de Rierco e foise lle dar máis, porque sei que tiñan un especialista para darlle o tortazo, non? E entonces, bueno, pois o especialista dixo, e Pedro dixo, a mí nada de especialidades, a mí dame de verdad. E foiselle un pouco dar máis, nunca mellor dito, e aí está fantástico. Aí está fantástico, foi se llaman Cas Filloas tamén. Cas Filloas. Que mermelada, que ten a da mermelada. Si ten un punto de mermelada. Sí, no, a verdad que é unha sangre así un pouco... Es breijar a la gallega. Sabes, cando pinta a cara así con a bandeira do Deportivo, pois este digo, píntame a mí. Bota un Pois- pouco de sangre do porco que chega yo. Vamos a falar de Pedro Brandariz, porque Pedro Brandariz está grabando unha película. Bueno, ela é Uxía, perdón, Ela é que non é Uxía. Uxía, que non Uxía apresentamos, García. un aplauso para Uxía. Aplauso. Que Gracias. tivo a ben de dicir, veña, se non pode ir Pedro, vou sustituo eu. De pelo andamos máis ou menos igual, de barriga tamén. No, ten bastante menos que ti. Sí, a verdad que... E nada, está grabando unha película e rematan mañán e como, bueno, isto se non o sabedes, contamos vos as películas, eso é un cristo, facer unha película, as escenas sempre se caen é que non é que caen por un precipicio, é que a mellor iban a facer hoxe e di, la hacemos mañana acabamos, e así, durante un mes, pois chega o último día que dache media película por facer, Claro, e entonces... Perdón, Marcos, que está moi... Aquí está a portada da película Sí. que sacamos no programa. Sí, mi primeira película. Mi primeira Y- vez. E aí están, facendo, hoxe tocaban todas as escenas de sexo e entonces como Pedro chamou, dixo, non podo máis. Porque claro, eran todas as da película e... De feito, a cara de antes era polo marido da vaca. Ibas a chamar a peli atrás ou non ve la bala. Non se va a entender mucho en Murcia. Pon mi primeira, xa verás. De todas
Chamas é un western crepuscular, como podes ver, é un western. É moi bonita, ao final morren casi todos e, bueno, pero está moi ben, podedela ver. E está moi guai, é unha película que nos contou Pedro e... Bueno, a verdad que non queremos desvelar o final, non queremos facer... Pero bueno, morren todos, tampouco pasa nada, se pode contar, isto non... A ver, é unha película de vaqueros, é unha película de Claro. vaqueros, coño, tampouco, e nesta morre incluso todo, Dios, o sheriff, morre o indio, morre o enterrador, Morren todos. todos. Todo. É como un amigo meu que dixo, vou ver Titanic, pero non me fagas spoilers. Non me cuentes el final, sin Non me vergüenza. lo cuentes. Ui, perdón. Bueno, é que eso dos spoilers, ahora que o dis, sabedes o que son spoilers, non? Spoiler. Que dicir cousas que pasan na película. Coño, Home, el viento que se llevó, podencho contar, no? Si non a viches hasta ahora non a vas volver ver, o sea, non Claro. non a vas ver. la matanza de Texas non é romántica. Claro. Ni é Cousas así. sentenza. Faste unha idea xa. Sí, faste unha pequena idea. Bueno, pois entón, o programa hoxe, o que queríamos facer con público, un pouco que facemos durante o programa na rede, non sei, que levanten a man os que... nos Oye, por viron favor, algunha antes vez. de nada, un aplauso para Osvaldo Digón. É Creo que nos verdade, falta. verdad, estaba aí, está cagorra, está falando. Que é polo que viñestes todos que pensabas que iba a facer un monólogo, pero hostias, vai ser así toda a noite. Non os catro dicindo É alcohol. de alcohol non se tira, Hai xente na cárcel en Teixeiro emborrachándose con eso. Entonces, é verdad, isto pa Home, café. Como un chupito de... e bota yo así por riba. Dicíamos é alguén que nos viu durante o confinamento, despois os programas que fixemos na rede, que levanten a man, por favor, se son tan amables. Un, dous, Ves? catro, tres. cinco. Son 5 persoas. Están todas, as que nos seguían, No, no. están aquí. Están aquí. Hai demais que nos seguían 4, non vais, Hai aquí xa hai demais, 5. Pero aquí xa hai 5, bueno, pero Ali a claro. mesa, un forte aplauso para os nosos seguidores, ali naquela mesa de ali. Gracias, E Alexandro. naquela de ali tamén. Grazas. Moi ben. Bueno, Bueno. pois supoño que xa os que o vistes Por que xa... nos víades exactamente? Porque era o que había o jueves a noite. Claro. Non había Land Rover e tal. O acabar Land Rover. Claro, Land Rover, e aparte había dous imbéciles en Instagram patrocinados por Estrella e por... Bueno, Quen? O outro e máis a outra. Sí, non vamos a decir nombres porque... Pero bueno... no, dixemos Estrella Galicia, pero esos nombres Xa non está. vamos a Esos nombres non nos vamos a decir. Bueno. A nos non nos patrocina ni Dios. Pero bueno, tamén para que te Tampouco patrocine non- Viña non- Costeira non necesitamos. é mellor estar quieto, Claro, Yo imagínate pensaba que nos patrocinara ni Dios. Ni Dios. Colchones ni Dios. Aquí no duerme ni Dios. Pero entón é un programa un pouco alocado, un programa un pouco no que temos cada un a súa sección e imos traballando un pouco pois sobre eses temas dos que nos gusta falar durante esa semana, non? Vindes todos co librete ou sin nada. Sí. No, pero... Non, pero eu non teño nada apuntado, para No, engañar. pero eu teño cousas O meu que me de... están chegando é multas ao móvil. Eu veño da Sí, Coruña, porque- venga, Dios, ás 9:15 estaba na Coruña. E agora estou aquí, bueno, DGT de tocar los huevos y venga, que voy a... Vale. E entón cada semana facíamos unha sección cada un de nós e podíamos, que vos parece se empezamos cada un pouco facendo a base do programa do que íbamos facendo Sí. participando con vos, a que vos temos e nunca tivemos tanta xente Se véndonos aproveitar que estades aquí, non? e imos facer esas seccións, non? Parece vos? Parecenos moi Pois, ben. comezo por exemplo, pois non sei, alguén quere comezar ou comezamos pola orden que íbamos dicindo. Vale, pois eu buscaba vídeos, facía xogos con eses vídeos. Entonces un vídeo que imos poñer agora, a ver se xogamos todos, é un vídeo a ver se adiviñades a que se refire o que quere contar este home, o que lle fan unha entrevista sobre un suceso que aconteceu, el foi testigo. A ver se ímolo parar cando remata de falar na primeira parte, Moncho, e a ver se entre todos adiviñamos que é o que quere dicir este home. Adiante, Moncho, por favor, moitas grazas. Bueno, pues usted sabe lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente. Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Sí, entonces, Hasta aí.
Bueno, a verdade é que é un documento... Ben, eran 6 motoristas que eran motos. Escoitástelo? Fai falta poñelo outra vez con máis volumen. Sí, por favor. Con máis de volumen, se se pode poñer ser. máis volumen. Outra vez que oído, non? Sí, por favor, que non lo collemos. É verdade que hai que atender ben. Se hai que atender ¿Usted sabe porque lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente? Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Vale, bueno, hasta ahora... Fuerte aplauso, por favor. Un aplauso. le dio un infarto de un ataque al corazón. ¿Qué pensades que pasou? Non sei, vos tedes algunha teoría, ou xa que hai público, podedes falar, tedes algunha teoría do que puido pasar, non? Frases principales eran 6 motoristas que eran motos. Él le están buscando por les nombres, se llama Marcos. El chofer era... El chofer le están buscando por les nombre, Desnombre. y le dio un infarto de un ataque al corazón. Que opinades do que nos acaba de contar Nicolás Maduro e Freddie Mercury? Nicolás Maduro e Freddie Mercury son unha mesma persona. Ben, pois imos a ver se, continuando co vídeo, desvelamos un pouco máis do que puido ser. Entiendo, al conductor que llevaba un coche le dio un infarto y chocó contra 6 motores. Así es. Y luego chocó contra el local comercial. Así es, que se alquiló un banco cuando se averió un poco. Vale, ¿y usted conoce a ese conductor? Sí, un tal Marco. Sí, ¿y de qué lo conoce? ¿Era por aquí, que venía habitualmente? La policía le está investigando por los nombres, sí. Vale, gracias. Un placer. Bueno, no, a verdade é o talento sobrenatural da periodista por entendelo así a primeira, porque a verdade é que ela despois vai facendo un resumen tipo como fai C3PO en Star Wars cando fala R2D2, que R2D2 di e outro di, hombre, pues la verdad es que me parece mal que me digas esto, pero entonces ela entende todo e fai... A periodista en principio pensou un home cun aspecto normal. Sí. Ese foi o fallo. Ese foi o fallo. Este parece que estaba aquí cando Parece que estaba pasou aquí. todo. Dixo, vostede viu o que pasou? E el dixo, así é. Hasta aí todo E correcto. hasta aí todo ben, non? Entón pode dicirnos que pasou. E comeza, eran 6 motoristas que eran motos. E a partir de aí todo mellora. A min, recórdame sospeitosamente eran 6 adjetivos en la puerta rompidos. O sea... Efectivamente, esa... Pode ser que haxa algún Pero a que tipo de te refieres con relación 6 objetivos en la puerta rompidos? Claro. Coño, Marcos, o refiriste a- vídeo máis famoso antes de existir o WhatsApp xa existía ese O vídeo. crimen de Benvibre. Pero Recordado. que- Eran 3 tipos de entecruces, non sei onde eran, pero creo que de entecruces. E hai un momento no que o tipo di... Deféndola Sí. con ansía mil pedazos, Pero ti recordado. sabrías No. reproducirnos No. o momento este? Bueno, fala de 6 6 adjetivos en la puerta rompidos. En la puerta rompidos. Que Vino cara a mí con una mano y con la otra. con la Y en vez máquina de- motosierra lo que es. Y en vez de defenderme a mí, fendió la moto. Acabo de defender la moto e se votó Manuel Domínguez. Non La sei, a moto, min... la moto, que eran 6 motoristas Moto, que eran 6. moto. Moto 6, eu penso que está a Pois costa aí. pode ser que haxa un paralelismo. A mellor este home foi o que viu realmente este feito fenómeno histórico, non? Pode ser, é moi boa puntuación, Pode, Porque pode que este sexa o tipo que sabe realmente o que son os adjetivos na porta rompidos, non? Pode ser. No, este é outro, este é o da... Este outro. Sí, bueno, se ponémoslo tamén despois. Entón, pois. nesta sección da que os compañeros non saben nada nunca, esta era a miña sección, na que eu xogaba con vídeos e facía este tipo de cousas, e atopaba estes personaxes tan maravillosos. Tamén sacamos no programa unha vez a un tipo que lle timaran, unha tipa nun xuicio que lle timaran porque dicía que lle venderan unha ovella pensando que era un can. E o tipo dicía que lle vendera un can, e levaron o can, o plató, era unha ovella. E según a pon a ovella no plató, fai o suposto can. E dio presentador, no dejas nada
al misterio. Ahí tenemos las imágenes. Pero para vos sos un estafador. No, 8.000 ¿cómo voy a ser un pesos estafador nos yo? sacás. Y bueno, pero ¿qué pasa? Ella fue a comprar un perro y le vendiste una oveja. No, yo no le vendí ninguna oveja. A ver, para, quiero ver. Este es el aviso. ¿Bedlington Terrier o perro oveja? Que se llama La raza perro oveja. existe. Miren lo que... Es un perro. Chico, nunca había visto esta raza. Es un perro. Es lindo. Es un perro muy importante. Es un perro fino, es un perro traído exclusivamente desde Inglaterra. Es un perro inglés. Claro, Inglaterra, ¿qué va a ser de Inglaterra? Pero si es de acá Es un no perro, va, para el que- perro, de la orilla a la ruta. ¿Cómo lo come? No, y come pasto. Come pasto. Encima, Bueno, ahí está el problema. Que yo tenga parásito Ahí o está no. el problema. ¿Cuál es el problema? A ver. El problema, vos viste que hay todo un problema, todo un tema con las fulminaciones transgénicas y todo eso. Escúchame, si el animal está comiendo una comida indebida, por ahí tiene un problema genético de multa. ¿La podés apoyar en el piso, por favor? Sí. ¿Cómo te va? Bienvenido, Ezequiel. Hola. A ver. Le hubiese metido un poco de suspenso todo y ladra raro, digamos, ¿no? Y porque no es un perro. No es un perro. No, es una cuestión O sea, de idiomas. ahora es muy Es parecido. una cuestión de idiomas. ¿Me puedes poner una...? Es una cuestión de idiomas. ¿Cómo de idioma? Y claro, el perro es inglés. El perro sin él ladran así, la raza ella ladra así. Y no es el wow, es el wow. Viste que tiene una fonética diferente. Es una Vos fonética decís que ladra distinto, sí. Claro, ladra distinto. qué caradura. Claro, bueno, pero pará. Es un caradura. ¿Cómo un es un caradura? ¿Qué pasó? A ver. Bueno, No, disculpa, ya lo he hecho. A ver. le voy a obsequiar gentilmente en demostración Sí. de que soy un hombre de bien, un caballero, un verdadero Mirá, comerciante mirala. Sí. de estirpe. Sí. Le voy a obsequiar un dálmata. Le trae una vaca, boludo. Una vaca chiquita y dos. Ahora, si el dálmata se convierte en cebra, yo no me responsabilizo. Maravilla, maravilla. Maravilla. Pois neso xogaba eu na miña sección. La frase le hubiese dado un poco de suspense. Eso es maravilloso. Antes de hacer a ovella. Que se durara un Qué pouco maravilla. máis. Qué maravilla. Dios, qué maravilla. Bueno, es un perro Encántame que a tiburón. excusa é que viña de Inglaterra, non sei, todo o que ven de fora sempre é mellor. Non, cá non ten nada, o que ven de Inglaterra e punto, sabes? Ay, qué maravilla. Muy bien. Bueno, ¿Entendéis? La Biblia me la paso por los cojones. He descifrado todas las profecías porque la Biblia la escribió mi estirpe, ¿me entendéis? Mi padre y yo somos los dos únicos habitantes que quedan del Sol en la Tierra. El Sol está vacío. Yo soy la única persona que puede mirar al Sol y me tenéis hasta los cojones, ¿me entendéis? O me ahorco o llamo a los ovnis para que me recojan, los llamo mentalmente, soy el guardián de las estrellas, ¿me entendéis? El Sol es el centro del universo y todas las paranoias que veis de documentales, de paranoia, de rollo, es mentira todo. Viví en Matrix. Estáis utilizando mi estirpe como ganado para mantener al Sol vivo. Vale. ¿Correcto? Pues ya has dicho el mensaje, tío. El mensaje está Navidad. Lo vamos a cambiar por el de Rey, tío. Perfecto, el rey es mi padre. Joder. Perfecto, el rey y mi padre. el rey es mi padre y entonces, claro. Muy bien metido o vídeo, Gracias, a verdad. Gracias, a verdad que estivo aí. Muy bien metido. Bueno, este era un tipo tamén que sacáramos dos vídeos, era un tipo que decía eso. Non hai máis explicación que dar co tipo que está explicando pues a súa estirpe, non? Dice el rey es mi padre y Corina no dice lo que es, no sé lo que es. No, é que a verdad que o de Corina é como un enigma, porque ainda outro día vende unha Antena 3, se refieren a ela como la amiga del rey, que me parece sorprendentísimo que que día é hoxe, 30 de xullo de 2020 xa. Sí, 2020. Pois que se lle chame la amiga del rey, como la amiga del rey. Que significa la amiga? Que vive por na época de Tinder e de Guadú, que é amiga del rey. La amiga, pues en Facebook só ten unha persoa como amigo, ela. Ela, claro. Entra no Facebook do rei, Está en unha relación complicada. efectivamente. Pues nada, este era un deses personaxes que sacábamos, evidentemente todo xente bonita a que sacábamos aí. Imagínate, estoy falando, me cago en Dios.
las estrellas. Me cago en las estrellas, me cago. Bajo los de tu estirpe, me cago en todo. El sol está seco. Está ben o periodista, non se vai ben, pero ao acabar de falar, di o periodista, non se vai ben, di, vale. Queda tu mensaje, queda bien. Vale, en plan, bueno, xa está. Quedaches a gusto. Quedaches a gusto. Vale. Moi ben. Calor non fará, pero estou sudando un mon polvo. Sí. Joaquín Cristo. E despois outra... Non sei o que se ve por aí, pero está chorreando todo aquí. Moncho, non sei se non quererá outra cerveza. Outra cousa que chegou aquí agora, espera. Sí. Bromitas con el... Con el técnico. Bien. Última hora. El Fuenlabrada ficha al portero del Samoa, manteniendo así los positivos mínimos exigidos por Tebas para la disputa del encuentro. O portero do Samoa é o do Paz Estrón, de Coruña, de Santa Cristina. Vale. Maravilla. Despois falaremos un pouco dese tema do Fuenlabrada, que é algo que lle interesa moito a moita xente. Como que do Hotel Finisterra non levanta cabezas, son doblados. Eso se vai quitarse de Galicia ni hostias, non hai que levanta. Bueno, pois aquí Pedro non está e xa que hoxe invitamos, bueno, invitouse ela ao Xía. Non, estás invitada. Tes unha sección, dixeches. A ver, ahora, a verdade que agora que falaste do Fuenlabrada, xa me vale como introducción. Non fai falta canción. Pois veña, non queres canción. Vale. A ver, se é boa, sí. Venga. Sabedes todo que Uxía e Marcos son parella, non? Esta te gusta, cariño. Esta. Bueno, eso non é importante. O importante é que van ter unha neta. Sí, xa me pareció que xa viña ahora. Ser parella ou non, vai, pero... Aí está, esta é a música dese, tens que escoitar, eu subo a... Aí vai, e a túa sección. E mentras esperamos. Ahora, aí vas. Eu baixo e xa empezas a falar. Vale, como vos, eu todas as veces que eu vexo o programa todos os días que o facedes, vexo que aquí cada un fala do que lle dá a gana. Eu non fixen investigación ninguna, simplemente vou falar dun tema que eu teño curiosidade por saber a vosa opinión, pero bueno, isto non está basado en nada científico ni nada, eu simplemente quero faceros unha pregunta. E a raíz do que falabas do Fuenlabrada, eu noto últimamente que hai cantidad de xente rebotada en general, por todo, non? Por exemplo, pois agora foi este tema na Coruña, non? A Coruña, Depor, que os putos futbolistas de Madrid viñeron traer o virus e que non, por exemplo. Despois, outra xente está rebotada tamén por este tema, e co que tiña que facer é Amancio comprar o Depor porque tal, porque cual. Pero, ao mesmo tempo, hai esta outra xente que hai a xente que está rebotada porque Amancio non compra o Depor e a vez hai a xente que está rebotada porque di Amancio non tiene que comprar el Depor, Amancio lo que tiene es que pagar sus impuestos. Peña rebotada porque sí, con todo, xa non é que eu a min este tema como unha mala hostia, non. Eu estou de mala hostia, dame un tema, dame o que tema que queras. Amancio dona, mal, non dona, peor, sabes? Noto que hai un pouco como de... Por todo, o sea, un... En general, eu... Un rebote continuo. Sí, eu que son muller, podo dicilo, hai feministas rebotadas e feministas rebotadas que as feministas rebotadas porque se non é o mismo feminismo co meu, porque tal... Porque se chama efecto rebote. Entendeme, non? Neste caso, perfectamente, eu son feminista, medio rebotada que é rebotada de todo, pero hai do rebote medio, a mellor eres. Que a veces eu digo, joder, eu creo que teño por exemplo, espírito crítico, pero joder, igual se nos está indo un pouco das más, estás rebotando por unhas cousas que non ten xeito. Daste conta, Uxía, que acabas de subir o nivel intelectual. Joder, que a verdade que agora sí que nos acabas de joder, Joder. Porque a xente ahora que estaba pensando, ¿no? Porque sale o iPhone novo. O iPhone, vale. Por exemplo, sale ahora, non sei, cal vai salir o 7000, 11, 12. O 12. Sale o iPhone 12 e a mí sale con 4 cámaras. Joder,
porque me cago en tal, sale con 4 cámaras. Si podía salir con 2, si ahora ya lo que es la CPU ya salió con una menos. Exacto. O rebote non entende nin de clase social, nin de sexo, nin de idade. O sea, hai peña que lo tiene todo e si así, joder, es que non me arranca el Bugatti hoy, sabes? O sea, hai xente que está rebotada. Entonces, a miña pregunta para vos é se vos pasa o camín que creedes que hai algunha influencia xenética, social, que fai que algunha xente estea generalmente rebotada, ou se hai realmente algúns temas que son tan importantes como para rebotarse así. Hay temas que son importantes para rebotarse, está claro. Pero hay un tipo de persona que sí que tiene razón, e vos que coñeceredes seguramente, non, que se rebota por todo, que está sempre de mal humor, non? O que esa persoa triste, non? Que leva a procesión por fora. A mí, por exemplo, outro día parou a Guardia Civil a unha furgoneta e dixo a Guardia Civil, moi boas, e dixo da furgoneta, que coca ni que coca. Claro, é xente predisposta, se non busca, non? Buenos días, que buenos días. Serán para ti. Serán para ti. Eu suelo dicir eso, de serán para ti e descoloco un montón. Claro, pero bueno, é por humor, non? Por descolocar, pero hai xente que de verdade xo di, non? Se supongo decirlo con cara boa de decir buenos días, serán para ti. Dices descolocada. Pos cara de... A ver, eu son dos que eu me reboto por todo. Vale, 38. E ti vas a unha zapatería, de zapatos. E vas ali e dices, zapatos del 38. Xa eres un pouco... Procura pronunciar. Dicir 38, 38. E sabes en que fala. Se vexo que fala castellano, se digo, tienes el 38. Porque eu sei falar de todo, E o coño, tienes el 38. E dices, ai. E aí xa, cando din, ai, ese me poño de... Dixe, mira, ai, que pie tan pequeño. Ai, que pequeño. E depois xa o que teño. Punto. E, pois no, hacen zapatos del 38 para hombre. E eu, como que no? Hai algún fabricante que os ten, pasa que a mellor non che vende a ti, que eres un guarro, sabes? E digo, e tal, non hai, e como que non hai. E xa, o que me reventa, pues vete a la sección de niños. Pero joder, que se casa meu irmán, que cojones vou ir con zapatos con luces, con luces. Unhas quiobas. Un esquiobas. Joder, porque, vale, eu playeros de correr, que eu son moi aficionado a correr, ben se me nota. Pois, coño, compro pois de tía, me dan igual, son bonitos, teño uns colores bonitos, pero chico, uns zapatos castellanos con... non os podo comprar. Nin uns de charol, non os podo comprar. Eu casei unha vez e casei con uns zapatos do 40 e pico que me quedaban grandes. Pero cando casas xa vai todo lo grande. Xa dixo, aí vai, toda la mierda. Aí va, e xa está. E non nos podes, pero eu non me reboto así por calquer mierda, Bueno, eu... Pasa que me cago en Dios. Que me tes que dicir a min? Non vou ser eu que ande defendo aos zapateiros, pero... xa que non hai ningún, joder, que den polo cu. Pero eu son zapateiro ou zapateira, estou así de espaldas, e ao chegar alguén, que a túa voz que di zapatos ao 38, di, no, aquí pa rapazada non temos. Si mirar, despois miro e di, hostia, o pequeno dos tonechos. O pequeno dos tonechos, vente. Vente. Pum. No, pero depois non me indigno prácticamente por nada. E depois pode ser que a mellor vaya, eu que sei. Indigno. Outro día fun comprar unhas camisas a Zara. E dalle as marcas, joder. Me cago hasta en todo. Comprei unhas camisas. E xa me cago en tal, para comprar unhas camisas, isto me entenderedes. Que talla usades vos de Zara? Eu uso 3 tallas. 3 tallas, Eu comprei unha camisa da M, comprei outra da L e outra da XL. E todas... Mira, o día que foi comprar os zapatos. E todas as camisas me sirven, todas, porque non teño unha talla, que si Taylor Swift, que si Relax Fit, eu
ITV a pasar a bolsa ITV. Non, faz un momento, pero joder, é como chegas ali, verdad? Vas con un apretado, macho. Eu tipo, frena, ahora non. Eu, pero que ahora non frenes, dicho, ahora non. Meteo aquí, é un foso, dalle. Pero pisa, joder, Luces de niebla, e tía dándolle a todas. De niebla, coño. De niebla. De niebla, joder. Xa ven ali a dar hiel e quedas che mirando en plan. Sí, en plan, son estas. Joder, vale. E ves de pagar 50 euros, o sea, que non che están facendo un favor. É verdade, coño. Encima tens que pagar. Eu dir pasar a ITV co cu aí apretado sempre. Sí, joder. Chego ali a ITV así co brazo por fora e marcha así. Cago en Dios. E depois documentación. Non che pasa así como o meu pai, que vai co coche da miña nai, que non o usa nunca. Y todo esto, pon las luces y mi padre no sabe dónde está. Dando yo, abra el capó, el tío ali meten la mano por abaixo. Ten que estar aquí, craga, pumba. Pero a mí mandaron un día a abrir o capó e eu non sabía onde se abría o capó. Eu non sabía que eu non son dos flipaos que paran na autopista e abren o capó para ver que lle pasou. Maldita la hora que non sei como se abre o capó. Pero igual non son flipaos, rebotado. Igual hai xente que sabe. A ver, coño, que non estamos en Estados Unidos que podes arreglar un coche. Pois estamos en Noia, habrá xente que sabe andar no motor do coche. Sí, home, pero si ten unha capa que pon un Ferrari, joder, que vas a ver o que vai debaixo? Pon... Nada, é un plástico. No, pero hai ese aquel coa autoridade, non? A ITV simboliza un pouco un rollo de autoridade, como o tráfico tamén. Bueno, tráfico é como un exame, non? Vas pasar un exame, non sei. Tráfico para che di, ti xa vas pensando en soplar, e dixe, bebió usted hoy? E dixo, hostia, pensei que íbamos a facer soplar xa sin preguntarme. Xa hai unha confianza, xa hai unha que... Moi ben, non me vim perto, mami, algo se queres seguir diante. A mí co tráfico pásame que non sei saudalos, ele salúdame así, e eu non sei facer así. Ao final acabo facendo unha media, non? Que como... Bueno, pero eso é porque ti non tens que encenderte. Eu non teño que encenderme. Claro, eles para encenderse, o cerebro, rollen así, e depois cando marchan apáganse para desconectarse, hasta luego. Non vos pasou nunca que dixo, apague el coche y deje las llaves encima de la guantera. Dixo, hostia, pois o meu vai jodido, porque o meu vai sin chave. Si, poñas aí, cago en Dios, e escapo e aí vai. Hostia. E despois están os que xa se adianta, o que falábamos que entras no capítulo 1 da serie e xa acabas no 6. No garaxe. A mí unha vez preguntáronme, eu paro e pregúntame, ¿es usted el conductor del vehículo? Que lo nota? Dixen eu, non sei, déxame mirar. Penso que sí, ¿no? Pero penso que sí, hostia. Hostia, pues mira, no, porque me lo quitasteis el carné hace 2 semanas. E co confinamento non vos pararon o estado de alerta outra vez? A mí sí. Sí? E levabas papeliño de justificante? Eu a miña sí que era, xa lle dixe, mira, tengo unha historia increíble que non te la vas a creer. Adiante. No, foi así. No, pasa que eu pasei o confinamento en Carballo, por onde din que están as mellores patacas do mundo. Mais é verdad. Mas é verdad. E entón estaba ali, e claro, nós marchamos, collenos o confinamento ali, na casa do meu sogro que é uruguayo, e... Ai, non me mire, carallo. Eu non concorro, desde Uruguai hasta aquí. É veterinario. E é veterinario. Vai a tosias a jabalís. El uruguayo es un ave de los Ancares tamén. Sí, e... Ahora conto vos algo del, ¿no? Pero a última que nos pasou. Pero que estaba dicindo? Que estábamos alá, entonces chamaron por teléfono chamaron a Uxía, e Uxía estaba dormindo porque gustalle dormir. Entonces gustalle dormir e estaba dormindo. Chamaron a do Concello de Carballo e chamaron a min porque nos conoce a persona do ayuntamiento e dixo, pues chama a Marcos que seguro que está desperto. Son as 12:30 e seguro que está desperto. E entonces colleu, chamou a min e dime, vou dicir un nombre en código, dixo, me llamo Maite. Soy Maite e tal. Que Uxía non está, vou dicir outro nombre en código, Uxía, ¿no? E non me colle, que pasou? Está aquí comigo. E, no, é que mira, que chamaron do Concello de Carral porque está o coche dela mal aparcado.
porque nós vivimos en Carral. E entón está mal aparcado. E dixen, mal aparcado non está. Eso dixen eu. Eso dixéchelo ti. Que ben sabía onde deixar eu o coche. Puxen uxía para que fora un era sinónimo. outra persona, vale. Sabes? Entonces, Eu estou me perdendo un pouco ca historia. Hombre, non me extraña, non me a ver, extraña. chamaron por teléfono dicindo, está mal aparcado. E entonces eu dixen, que pasa aquí? Como que está mal aparcado, cariño, el coche? No, entonces, como con 38? Chamei o Concello de Carral. E entonces dime, non está mal aparcado. Están asfaltando. Que é outra cousa. Aproveitaron a cuarentena para asfaltar ali na miña calle, inventaron o helipuerto e montaron ali todo para asfaltar. E entonces dixen, pois tenemos un problema porque estou en Carballo, non o podo mover. E dixo o policía local, yo non te tengo que obligar, pero van a asfaltar. Si quieres recuperar el coche. Y entonces, si quieres que sea un resto arqueológico como un dinosaurio que aparece no medio do petróleo dentro de 2 millóns de anos, pois non sei, se non moveo. E entonces dixen, e se me para a Guardia Civil, bueno, hombre, malo será, pero se che para, contalle este, dixe, ajá. Pois a 1 kilómetro de Carral para a Guardia Civil. E dixelle, pois non te lo vas a creer. No te lo vas a creer lo que tal. Conté yo y díxome, bueno, la verdad es que es un poco increíble, pero te conozco, tira. E dije, tiro, vou mover e ao volver saludo. Pois dixen, vou, movo e chao pescado. E saludei. Por mover. Pero como así? Pip. Dixen, hasta luego. Sabedes por que saludan así? Non. Vos sabedes por que saludan os guardias civiles? O mellor é bo momento para abrir a sección Historia. Historia. A ver, este é un saludo militar. No, é un saludo militar. Pero ven de cando na Edad Media levantaban a visera para ver, eres fulano. Levantaban o yelmo. A visera, o yelmo, o chirme que tiñan así, facían, imagínate, este é o chirme, ¿no? Así. E facían así. Como un motorista sí. Que eran motos. Eran motos. Le facían así, e ven de aí o saludo militar este. Que opinades vos deste? Este, é verdad. Sí, ¿no? Digo que eran, non queren creer, pues... Aquí non hai militares aí. Sí. Bueno, pues ven de aí. Sempre pechábamos o programa ca sección de historia, que era unha sección moi demandada, chamase Justiniano, sección de historia. Veo porque o primeiro día falei de Justiniano, ese gran olvidado da historia. Sí, Justiniano, pero non o vou volver a contar. Me mirades o programa primeiro, xa está. Bueno, non o vou volver a contar e xa está. Justiniano, emperador. Pero bueno, hai que explicar que tampouco non é que o teñades que ver para entender o que vas falar hoxe, non? Deso, e é de algo do que falamos todos os putos días deste programa. Todos os días falamos desto e aquí nadie falou desto. E nadie quixo saber, nin querer saber, nin nada. E vou falar desto. Deixo por onde vas, Vou falar desto porque vou falar desos 57, esas 57 personas, bellísimas personas, algúns con familia, outros con pais, outros con nais, outros que tiveron abuelos. Hostia, que vai falar dos diputados de Vox, vale. Verdad? Son 52. 57 personas, 57 valientes, 57 valientes. Patriotas. Coño, estiveron aí, que nadie se acorda deles. E todo foi, pois, vou por falar do sitio de Valer. Do sitio de Valer. Sitio de Valer, coño, sitio de Valer que nadie, quen de vos sabe cal é o sitio de Valer? Valer con B, non de con V, que Valer é que vale algo. B, con B de bien. Pois o sitio de Valer foi no 1800, refírome, sabedes de que falo, non? Porque falouse todos os programas, falouse desto. Unha lixeira E idea. nadie se atreveu a darlle luz e aquí veño eu con valentía a falar deste tema. Desos 57 valientes, deses 57 tipos que os deixaron abandonados. Eles pensando que vivían noutro mundo porque estaban desconectados, salí en Valer. Vou falar hoxe dos últimos de Filipinas. Bravo. Moi bien. Que maneira de cerrar o ciclo maravilloso. Pois foi alá polo 1898
1898. Xa levábamos 3 temporadas de saber e ganar. Bueno, pois en 1898, como todos sabedes, España estaba en declive, estaba a puntillo de perder todo o que tivemos, porque fomos a puta leche en verso. Aí sí que molaba dicir, no, si yo soy español. Ahora no. Ahora todo o mundo di, no, Pero antes, hostia, Felipe II consigo que non se puxera o sol en todo este país. Se conseguiu ele máis pemanda, máis. Y yo soy el hijo del sol, ¿vale? No, entonces, claro, en 1898, pois aí está, perdimos todo, e unha das últimas cosas en perder foi Cuba, Filipinas e Isla de Guam, que se fai o santo 24 de junio. Obi-Wan. Una felicidade a todos los guanes. San Juan. A todos los guanes. No, y entonces perdimos eso. Y entonces, ¿cómo pasó? ¿Qué pasó? Nos alá, na isla de Filipinas, pues tiñamos un destacamento, 400 tíos. Pasa que o dixo outro, o que mandaba aquí, o Pedro Sánchez da época. Nada, dixo, le mandamos 57 para allí. Fixeron o relevo, cando viron os outros que mandaron 57 en vez de 400, dixeron, hostia, esta é la nuestra, los invadimos, porque había os catalanes de Filipinas, os independentistas. Aquí decía, Filipinas son roba. España en roba, e entonces colleron e colleronos ali, os outros meteronse dentro dunha iglesia, 57, unha iglesia con muros fuertes, e ali estiveron encerrados 337 días. 337 días. Sí, teño aquí os datos, dende 1 de julio de 1898 ata 1 de junio de 1899. Son disléxico por números. 337 días, pero claro, aquí ten a peculiaridade de que eles estaban defendendo que eran de España. Peculiaridade. Tiña peculiaridade que eles, cando empezaron o relevo ese, eran de España, pero vivían en Filipinas, non había internet, non había periódicos, non había El País, non había ni El Mundo, ni el ABC, non había nada desto, polo menos que chegar ali. E eles empezaron defendendo aquilo pensando que era España, pero no medio, cando fiñeron o relevo, que fixo Estados Unidos? Levou un barco, el Maine, levou no palí para Cuba, dixo, porque eles intentaron comprar Cuba, e España dixolle, pobres seremos, pero non te lo vendemos. Cuba. Foi así. E entonces dixo Estados Unidos, bueno, colleron, levaron un barco para ali e reventaron, non? E dixo, non, la guerra. Así, explotaron un barco ali diante, guerra, España non tiña nada, tiña 4 barcos, Estados Unidos tiña 5, ganaron. Ganaron, levoulles unha hora e media ganarlle esa guerra, en serio, levoulles unha hora e media ganar unha batalla naval, pim, pam, pam, pam. Tivemos unha guerra contra Estados Unidos. No, sí, perdimos. España contra Estados Unidos e perdimos en unha hora e media. Porque non jugaba Iniesta. E ellos tenían a LeBron James, hostia. E entonces colleron e perdimos. E entonces, claro, pero durou nada, que, joder, a paz firmámola a guerra empezou en abril, ou en febreiro, por aí, e en junio xa estaba firmado todo, Pacto de París, e dixeron, Cuba pa mí, dixo Estados Unidos, Cuba pa mí, Guam tamén, e Filipinas te la compro por $20 millones. Vale, e entonces non son cartos. Venderon yo, pero os últimos de Filipinas estiveron todo este tempo sin enterarse nin que estábamos en guerra con Estados Unidos, nin que a perderamos, nin que cando eles seguían defendendo España ali, aquilo estaban defendendo Estados Unidos. Ostras, pois... E estiveron ali... E como rematou todo ao final? Pois, pero eles estaban peleados contra os independentistas de Filipinas, que tampouco se deberían de enterar de toda a movida. Claro, pero sí que se enteraron porque os independentistas de Filipinas estaban apoyados polos de Estados Unidos que lle daban armas. Vale, entón... Pois eran 800 e os españoles eran 57. E dos 800 morreron 700. Dos últimos de Filipinas morreron 700 e dos dos 57 dos españoles morreron 17. Joder. E foi o sitio, uns
putos fenómenos. Estiveron ali, despois tivo que ir un tipo de España porque non lles creían os de Estados Unidos, oye, que isto é nuestro, vai iros tomar por el culo. Foi un notario ali, no, que sí. E tivo que ir un español, supoño que un colega de Mariano Rajoy, ou de Fraga, iría Fraga, nesa época. Un registrador da propiedade. Iría Fraga ali a dicirlle que no, que esto... He dicho que no. Que esto es de Estados Unidos, que se lo vendimos por 20 millones de dólares. Y dixeron, joder, pa que nos hemos matado. E esos foron os últimos de Filipinas. É a nosa puta historia. Hai 2 meses que acabou a pandemia, nós seguimos aquí co programa. Eso pasou, dixo nada. Pois algo parecido lle pasou a esta xente. Se viste esa noticia dun señor que lle pillou o estado de alarma na finca noutra provincia. E cando rematou, cando non se podía mover entre provincias, claro, a súa familia estaba en Vigo e ele estaba nesa finca que tiña noutra parroquia. E cando rematou o estado de alarma e cambiaron as fases e podía mover entre provincias, el non se enterou. E pois levaba un mes sen ir pola casa a ver a familia. Non? Non sei se vos viste esa noticia. Non sei se fora tanto un mes, pero sí. E claro, o tipo dixo, ainda a día de hoxe non o teño moi claro. Eu estaba ben aquí, tía finca, estaba cuidando todo, pola pandemia non me botaron, claro, estaba ben aquí, a familia tampouco lle debía de botar de menos porque non o chamou para nada, e ali estaba o tipo. E non o daba crido, entonces a estes pasoulles un pouco estes últimos de Filipinas. Pois a verdad que sí, ali estiveron, pero non se enteraron, comeron, porque claro, os outros fixeronlle trampas para que non poidan. Si eles estiveron encerrados os 350 e pico, 337 días encerrados nunha iglesia, ali, acantonados ali. E comendo con, supoño que cachelos, porque algún galego habría. De feito, un deles era de me cago en Dios, me cago en Dios. A iglesia. Eu contona no, contona no. E ali estiveron, e esos eran os últimos de Filipinas, que son, pois eso, uns héroes. Unha pobre xente, a verdade. Sí, uns héroes españoles. Queremos dicir que son uns héroes, pero ten razón Uxía, que son unha pobre xente que estivo ali, pois seguramente que na época hasta nin algún honor lle farían. Serían os Fernando Simón da época. En plan... Imaginaste que se olviden do Fuenlabrada así para toda a vida ali no hotel. E eu aquí acabei a miña sección. Joder, bravo! No, eu acabei esta. Sí. Bravo. Pois podemos pasar á sección deportiva, non? Sí, sección deportiva estaría ben, se alguén quere quedar. Nunca fixemos a sección deportiva, pero xa que isto salió do Fuenlabrada. Pois sí, adiante. Esta xente... Hostia, pero xa de media. Esta xente... Chegaríamos ao final do programa neste momento. Sería o final, a fin destes 14 programas que fixemos en internet e este hoxe aquí en directo. Pasástelo ben? Moitas grazas. Decidio sin mascarilla agora, veña aquí. E chegaría o momento do final. Así que agora, se alguén quere marchar para... O que ven a partir de agora non vai mellorar o anterior tampouco. Pero sí que se alguén se quere quedar, seguiremos ca sección. E se alguén se quere marchar, pois é libre de facelo. Sí. Sostenido, dejamos salir un poquito. Aí está, Cardoso e Petenoso. Bueno, sí, chegamos ao final, non? Chegamos ao final. Pero, un momento, porque igual eu... Ti querías decir algo de Fuenlabrada? Claro. No, era porque como saliu antes, pero... Apenas se dixo nada estes días. días. Si tiñades algún dato máis, algún dato novo... Tebas, vete ya, non sei, algo que quere desde aquí, desde esta plataforma? No, Tebas veselle preocupado, Sí. Veselle jodido. Por que te vas? Bueno, no, pero o que sí que me gustaría contar é que non fixemos a miña sección do meu sogro. Hombre, pois agora, por favor. Pois por favor, adiante. Por favor. Pois resulta que o meu sogro é veterinario, veterinario rural, nun concello que non vou dicir, e entonces
Claro, el unha das cousas que fai é enseminar. Jugar. Ele ensemina. Pero... É onde estudian os curas nos seminarios. Claro, no. Sí, entonces vai por aí, vai pa aquí, pa lá. E a ver, joder, meu sogro, pois, coño, é guapo, non? É guapo, podo dicirlo. Como que no? É guapísimo. É guapísimo. Isto non ten nada que ver con inseminar. No, isto non ten nada que ver con inseminar. Pero, joder, por donde, cerca de donde viven eles, hai unhas zonas donde hai moita xente, e isto é real, que eu non o sabía, porque me parecía, non entendía o chiste, pero hai xente que se chama Preciosa. Que nombre? Xente, señoras, sabes? Señoras que se chaman Preciosa. O sea, Preciosa, un nombre, e entonces, Sí, un nombre real. E entonces outro día chamouno unha señora e díxelle: Rubén. Oye, Rubén é un nombre inventado, vale. E dixo: Rubén, son Preciosa, venme enseminar. E esta é a miña sección. Gracias ao Concor está aquí e nada. Que persona perderíamos se non fora polo Concor? Se non fora polo Concor, verdad, que me veo desde Buenos Aires hasta aquí. Sí, señor, pois nada, isto era o que quería eu dicir. Tamén dicirvos que non só estábamos na mesa aquí son os que fixemos o programa, senón que queremos agradecer a inmensa labor de Ángel, un forte aplauso para el que estivo sempre na parte técnica. Un tipo... Facía o programa desde Asturias, el. Claro, un tipo que ven de Asturias para facer un programa destes en Noia. Claro. Son ganas de marchar da casa, Dixo a muller, non voy a hacer un rollo con Moncho, un rollo de protocolo. E sobre todo a Moncho, que nos uniu, sempre de ideas e Moncho. Lo que une Moncho non se para de... A vos, gracias por vir. A vos, muchísimas gracias. Gracias. Nada, gracias a vos. Un placer inmenso. Gracias a Pedro Brandariz. Gracias a Pedro Brandariz, Federico Pérez, Marcos Pereiro, Uxía e un servidor, Lina Morgan. Gracias. Lina Morgan. Gracias. Vamos a abrir entonces este espumoso de los enólogos Petenuccio y Cardoso. Sale unos 450 pesos. Recuerden siempre que al abrir un espumoso y sacarle la canastita de metal, siempre tiene que tener el pulgar arriba, porque se puede piantar el tapón y ahí hacemos un desastre. Luego hacemos un esfuerzo de rotación sostenido, dejamos salir un poquito ese gas que posee el espumoso. Puta madre, Dios mío. Asiduamente en su casa la visita de las jóvenes. José, abrinos que se me